Estamos no IES Félix Muriel. Eu chamo-me Sara, teño 16 anos, dentro de pouco 17. Bueno, están aquí as miñas colegas tamén, que ven comigo ao IES Félix Muriel. Bueno, falar un pouco de mí, que gustame moito lecer, o meu tempo de lecer, voto no 20, falando galego. Tamén estou tocando nunha banda de gaitas que se chama Buxaina, tocando entre comillas, gustame moito tocar a gaita. Tamén estou bailando nun grupo de baile galego, que tamén me gusta moito. Por certo, este 27 de marzo hai unha actuación no Auditorio de Rianxo. Eu chamo-me Isabel, estou en primeiro de bachiller da IES Félix Muriel. No meu tempo de lecer toco a gaita e o acordeón na banda de gaitas Buxaina de Tarragona. Bueno, eu chamo-me Fátima, teño 17 anos recén cumplidos, vivo en Sorra, que é unha parroquia de aquí de Rianxo. No meu tempo libre encántame dormir, escoitar música e ir pasear. Tamén ás veces metome no 20, saltei un pouco. Encántame falar en gallego porque é o que aprendí. Estou orgullosa de falar.